Mary Norton, unha escritora de comezos do século XX, publicou pois a mediados alrededor do 1945 unha primeira parte e dous anos despois unha segunda parte da Bruxa Novata, un libro que se convertiu xa nun clásico, incluso adaptado ao cine pola factoría Disney, e na cal os tres rapaces protagonistas de casualidade pois ven como cae da súa vasoira unha muller que resulta ser pois esta bruxa novata e a cal lle gardan o seu segredo, pero a cambio ela dálles pois o pomo dunha cama coa que poden pois viaxar no tempo e no espacio. Así que a partir de aí pois un montón de aberturas nun libro que a pesar de ser xa un clásico sigue gustando a día de hoxe.